Reiteramos que nós estamos dispostos a promover ou poñer a firma número 14 desa moción de censura sempre cando o Partido Socialista se quen ostente a alcaldía. Iso é o que lle volvemos a trasladar na reunión de hoxe. Nós non volvemos a marear máis a xente. Non temos por que andar creándolle falsas expectativas. A cousa é moi sinxera. Moción de censura, 14 sinaturas e candidato alternativo. Por tanto, o que te aclaramos é que nós non volvemos a ninguna outra reunión hasta que se faga o que nós lle trasladamos ao grupo do Partido Socialista e do Partido Popular. Unha proposta absolutamente respetuosa con todo o mundo, aséptica, no que deixamos en riba da mesa os motivos por os cales Gonzalo Pérez Jácome é censurable. É que afirma número 14 do concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, Xosé Manuel Puga González. Esa decisión da configuración do próximo goberno vai depender do próximo alcalde ou alcaldesa. Nós non poñemos ninguna condición ao respecto deso. Ábrese un período, eu creo que necesario, porque todos temos os nosos tempos e as nosas circunstancias. Somos organizacións totalmente distintas de reflexión nas organizacións políticas para ratificar e comprometerse de verdade con esta cidade, que cristalizará seguramente nesa moción de censura, pero que ten que ir baixo a premisa dun acordo de tres formacións, Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Non vamos a consentir tampouco que ningún grupo político diga que primeiro se firma e despois xa se verá e xa falaremos de onde podemos chegar a acordos. Como unha mesa de candidatos sería Natalia González. Evidentemente, o Partido Socialista ten os seus órganos e toman as súas propias decisións. Lóxicamente, temos un banquillo estupendo no Grupo Municipal Socialista, decidiremos a organización e, como sempre, avalado pola nosa militancia. E que nós tamén nos ofrecemos na reunión, eso debe ser o que sacou de quicio ao representante do Bloque Nacionalista Galego, e tamén temos un banquillo estupendo. En todo caso, eu creo que o que ten que quedar claro é que esta cidade é imposible de sacar adiante se non hai un acordo de programa para os vindeiros 3 anos.